Si vives no Porriño ou si pasas polo Porriño, non te esquenzas, ven a Vega de Montero. Un lugar para descansar, para comer unhas tapas, tomar uns viños, un cafeciño cos amiguiños. A Vega de Montero, en Rúa Pinar 13 do Porriño. A Vega de Montero, no Porriño. Internet Online. En YouTube, Facebook, Google Plus HD. Máis de medio millón de reproduccións. Coas festas galegas. Co deporte galego. Coa nosa cultura. Benvidos ao noso directo. Internet Audiovisión. En Internet. Nel Fernández presenta Minuto 91. Minuto 91 Galicia. Internet Online. En YouTube, Facebook, Google Plus HD. Máis de medio millón de reproducións. Coas festas galegas. Co deporte galego. Coa nosa cultura. Benvidos ao noso directo. Internet Audiovisión. En Internet. Xa se de aquí a rebaixa, sí, en os pés de Lolita Porriño nas mercagalerías. 15, 20, 25% de desconto. 10% nos bolsos. Achégate Porriño, ven os pés de Lolita. Pisa forte.